Esta é a nova sede da Obra Social de Caixanova en Santiago, situada na Praza de Cervantes. Un exemplo de reforma dun espectacular edificio de finais do século XI, ligado á historia financeira de Galicia desde a súa construción. Nel, Luísa Castro entrevista hoxe a María Pereira, directora de programación da Obra Social de Caixanova. María, as fundacións e as entidades culturais das caixas de aforros de Galicia están xogando cada vez un papel máis importante a hora de configurar o escenario artístico galego, o escenario cultural. Neste senso, que está a facer Caixanova? Que tipo de actividades desenrola esta entidade cultural? Bueno, pois a verdade temos que decir que Caixanova leva unha longa traxectoria apostando pola cultura. Temos que remontarnos pois a mediados da centuria pasada, na década dos anos 60, cando apostamos pois pola arte como medio de comunicación coa sociedade. Nesa década inauguramos a primeira sala de exposicións e logo tamén houve un fito importantísimo na historia da obra social que foi pois a inauguración do Centro Cultural Caixanova no ano 1984. Abrides este ano, recentemente, o Centro Novo en Santiago. O edificio ten historia, é un edificio é un edificio con pasado, é un edificio, porque tamén é unha das características que temos, porque o inaugurar un centro social non somente é para dotalo de contido e de programación, sino que o que vemos é que podemos rehabilitar patrimonio histórico-artístico da cidade e tamén axudar ao desenvolvemento da contorna. Iso é fundamental. Este edificio, o edificio do que estamos a falar, da Praza de Cervantes, pois ten unha historia moi vinculada cunha entidade financiera, porque pertencía á banca de hijos de Olimpio Pérez, podese ver ademais nas vidrieiras, pois o que é o logotipo da banca. Hai unha anécdota ben curiosa e é que o arquitecto que reformou a obra é neto do autor da obra orixinal, co cal púsolle aínda máis ilusión e máis mimo agora de rehabilitar o edificio. De todas as actividades que estades a desenrolar, con cal vos quedaríades? Por falar de mostras artísticas, e este ano que é o centenario de Luis Seoane, pois vamos a salientar a mostra dedicada a Luis Seoane, que ademais precisamente inaugurou o Centro Social de Santiago e que agora está percorrendo diferentes cidades galegas. Tamén a nosa colección de arte, a verdade é que temos unha colección importantísima. Temos 2 espazos en Vigo e en Santiago que lle dedicamos a nosa colección. Pero en realidade a aposta de Caixanova pola cultura empezou polo coleccionismo. Na década dos 60 había moitos artistas, estou a pensar xente que agora non está entre nós, pero moitos os irmáns Quesada, por exemplo, Xaime Quesada, Xavier Pousa, Lugrís, pois xente que precisaba dun lugar onde exhibir as súas obras e tamén un público onde tamén empezaba a recoñecer o arte, a arte que temos. A verdade é que a partir dese momento, pois tamén a apertura da sala abriunos a porta aos inicios da nosa colección. Foi primeiro unha colección privada, foronse adquirindo obras de estes autores que, por certo, hoxe, desde hai moito tempo, son considerados fora das nosas fronteiras como grandes artistas. Pois Laxeiro, por exemplo, Laxeiro, Colmeiro tamén, Urbano Lugrís, Granel, pois son xente que non se coñecía como agora. Entón, a verdade, o feito de poñer en valor a nosa arte, de divulgala, pois é un dos nosos obxectivos. A cultura pode xenerar productividade, postos de traballo? Sen dúbida alguna. A verdade é que a cultura contribúe ao PIB, ao Producto Interior Bruto, pois a un 3%, temos que decir, tamén a nivel de emprego, xusto nun momento conxuntural que estamos pasando, onde pois, desgraciadamente, non hai moitos postos de traballo, hai unha demanda crecente, pois a cultura mantense nos niveis máis ou menos estables e sí que alrededor da cultura pois hai un movimento económico, por exemplo, de compañías, de productoras, pois todo o tema audiovisual,
todo o tema tamén de proveedores de imprentas, de axencias de comunicación. Cal é a resposta que advertides no público? Sí que é certo que os gustos varían. Por exemplo, no ano 92 pois tiñamos un ciclo de New Age, de aquela música que todos lembramos, pois, por exemplo, a Enya, Lito Vitale, Philip Glass, Paul Halley, Paul Winter, Vic Mertens. Bueno, pois desa época agora temos nomes distintos. Consérvase Vic Mertens, por exemplo, pero sí que entra outro tipo de música máis étnica. A xente gustalle novas propostas, que podo citar nomes como, pois non sei, Lila Downs ou Rufus Wainwright, que tamén acaba de estar... Que foi un exitazo as dúas, non? Pois sí, foron dos concertazos. Ou mesmo Dulce Pontes, que tamén é unha aposta segura. Que movimento económico xenera a obra social? Porque programades pensando en criterios de rendabilidade ou é outro... Explícame un pouco cal é o que se invirte e o beneficio que se recibe. A verdade é que cando hai un espectáculo que ten unha venda de localidades, o que se recauda por taquilla normalmente é pois un tercio do custe da actividade completa. Pero hai outros beneficios, que son os beneficios sociais, son beneficios intanxibles. Para rematar, María, gustaríame, estamos agora no mesmo centro de exposicións de Santiago, na exposición pano de fondo de fotografía. Que cousas crees que se poderían facer, a máis das que, con que soñades en un futuro que vos gustaría sacar adiante? Bueno, a verdade é que eu sempre soño cun futuro mellor. Eso hai que dicilo sempre, un futuro mellor e máis xusto, por que non dicilo, non? E máis feliz. Eu soño con que a xente nova pois teña un espazo nos nosos centros sociais, con que a xente nova acuda, tamén os maiores, e que disfruta. Tamén soño con que veña xente que non se pense que polo feito de non saber de arte non pode disfrutar da arte. Eu soño con que a xente disfrute co que facemos, a verdade.